O BNG presentará unha batería de emendas aos orzamentos da Xunta referidas ás comarcas de Muros e Noia, valoradas no seu total en máis de 26 millóns de euros. A través delas, os nacionalistas pretenden dar resposta ás carencias de investimentos que presentan estes presupostos para con estas dúas comarcas. O BNG considera que o reparto non é xusto e que debería realizarse en base a outros criterios, como fai a Deputación da Coruña. Eu quería resaltar a diferencia cos orzamentos da Diputación Provincial, na que goberna tamén o BNG, na que hai un reparto equitativo a través do Plan de Obras e Servicios con uns criterios establecidos, con uns criterios relativos ao número de parroquias, ao número de habitantes, o número de quilómetros de cada un dos concellos, mentras que na Xunta non sabemos cal é o criterio para o reparto. E vemos que aquí a concellos como Outes, Mazaricos e outros da ría chegan en algúns casos nin un só euro e en outros moi pouquiño comparados con outros concellos. O saneamento e a rexeneración da ría volven a ser de novo outra prioridade para o BNG. Temos temas de saneamento pendentes desde toda a vida, Logo, efectivamente, a Consellería e a Xunta de Galiza, o Goberno galego, encheselle a boca en decir que está saneando as rías, pero volvémonos a topar con que fundamentalmente, o tema do saneamento de Noia, do Concello de Noia, donde os investimentos para a depuradora de Noia aparece este ano, constan algo máis de 3 millóns de euros, pero volvemos a estar no mesmo que estábamos en anos anteriores. Quero lembrar que o ano pasado que aparecían 1.300.000 euros, falta saber onde está a execución dese 1.300.000 euros. Outra das eivas destas dúas comarcas son as infraestruturas, e aí o BNG pon o foco co tan demandado desdobramento do corredor Brión-Noia. Para eles, unha arteria de comunicación fundamental para estas dúas comarcas. Estuveron durante máis de 5 anos metendo unha partida de 250.000 euros nos orzamentos para ese corredor, entendíamos nós que era para algún proxecto, nunca os chegaron a executar. Cambiaron os 250.000 euros que permaneceron durante máis de 5 anos, cambiáronos por unha partida que aparece este ano de 1 millón de euros, que non suma sequera a suma dos 250.000 euros que metían anualmente durante 5 anos. En servizos básicos e infraestructuras, os nacionalistas propoñen habilitar un bus comarcal e levan novamente a reforma integral da avenida de Fisterra en Outes. Tamén apostan pola planta de compostaxe de Serbia coa dotación dunha volteadora. Demandan tamén unha serie de actuacións no eido social, como é o caso do novo centro de saúde para Noia e a reforma do Deporto do Son. A creación dunha escola infantil en Noia e unha residencia para Outes. En materia cultural, os nacionalistas volven a incluir unha partida para a creación do Museo de Laudas Gremiais en Noia, un centro de interpretación para o Castro de Baroña e continuar cunha segunda fase da reforma do Cine París, entre outras.